Benvidos á Historia ten voz, onde viaxaremos no tempo para coñecer figuras fascinantes que cambiaron o curso da historia mundial. Hoxe, a nosa máquina do tempo leváranos a Alexandría do século IV, Exipto, para coñecer a Hipatia, matemática, astrónoma, filósofa e, segundo os rexistros históricos, a primeira muller científica da que temos información detallada. Configurei a máquina do tempo para o ano 400 despois de Cristo e vestín unha túnica, a peza de vestir máis importante en Alexandría daquel momento. Senón, os meus pantalóns vaqueiros e a miña camiseta delatan que son do futuro. Hipatia naceu arredor do ano 360 despois de Cristo, nunha cidade que era o corazón do coñecemento do mundo antigo, Alexandría. Cando ela naceu, a famosa biblioteca de Alexandría xa non existía, pero esta cidade seguía sendo un lugar de estudosos, escolas importantes e, sobre todo, un gran amor polo coñecemento. Alexandría tamén tiña un faro e un porto cheo de comerciantes. 3, 2, 1... ¡Imos! ¡Fantástico! Estou aquí! Alexandría cheira a papiro, aceite de lámpada e especias exóticas. Alí está Hipatia, rodeada de pergamiños e obxetos moi curiosos. Gran científica Hipatia, encantado de coñecerte. Benvido, viaxeiro do futuro. Aquí aprendemos matemáticas, astronomía e filosofía. Non hai maxia, só observación e razoamento. Estás preparado para entrar neste fascinante mundo do coñecemento? Por suposto, e quero facerche moitas preguntas, Hipatia. Benvido, compañeiro de viaxe. Hipatia, como conseguiches estudar e ensinar nesta época na que as mulleres apenas podían estudar? A educación dunha muller, mesmo hoxe no ano 400, é moi rara. Debolle ao meu pai, Teón, matemático e astrónomo que, desde a infancia, ensinoume xeometría, álxebra e astronomía. A súa paixón e dedicación espertaron en min a curiosidade por todo. Ensinoume a observar, calcular e razoar. Mentres outros nenos xogaban, eu aprendín xeometría, álxebra, e tamén sabía usar astrolabios e esferas armilares para rastrexar o movemento dos planetas. Perdón, Hipatia, ¿qué? Esferas dixeches familiares? Non entendo nada de nada. Non te deas coidado. Tiven as mesmas dúbidas cando meu pai comezou a mostrarme todos eses obxetos. Un astrolabio é un instrumento astronómico. Funciona como un mapa estelar que nos permite saber onde no ceo están as estrelas ou os planetas. Sabías que axudei a mellorar o seu deseño para que funcionase mellor? De verdade? Carai, impresionante. Sí. Por outra banda, estaba a falarche de esferas armilares, non familiares. Unha esfera armilar é unha especie de globo composto por anéis que usamos para aprender como se moven o Sol, a Lúa e os planetas. Estes instrumentos permitíronme aprender máis sobre o fascinante mundo da astronomía. Agora que o mencionas, creo que vin nun museo unha vez. Falando de ti, non só estudaches astronomía, verdade? Non. Como xa dixen antes, meu pai ensinoume matemáticas e astronomía, pero tamén interesoume moito a filosofía. É fascinante. E non só aprendiches, tamén ensinas. Exactamente. Convertínme en mestra de moita xente que quere aprender máis sobre o mundo. Dou clases en Alexandría e reúno os meus alumnos para falar de matemáticas, astronomía e filosofía. Tamén copiamos e discutimos textos clásicos
axudando a garantir que non se perdan e así poidan chegar a máis xente. Son considerada a líder dun grupo de importantes filósofos chamados neoplatónicos alexandrinos. Un nome moi curioso, non si? Vaya que sí. Podes contarme un pouco sobre a túa vida neste lugar maravilloso? A vida aquí é ruidosa e animada. Hai rúas amplas, mercados, templos e moitos espazos dedicados ao estudo e ao coñecemento. A maioría da xente dedícase ao comercio, á artesanía ou traballa no porto. Nos mercados pódese mercar de todo, como pan, aceite, viño, froita, peixe do Nilo ou tecidos. A miña rutina diaria inclúe dar clases a grupos de estudantes en lugares públicos e discutir con eles matemáticas, astronomía e filosofía. Tamén participo a miúdo en debates políticos e sociais na miña cidade. Tes días moi ocupados e cheos de coñecemento. Tamén lin que hai algunhas liortas religiosas e de poder en Alexandría. É certo? Sí, informacheste ben antes de entrevistarme. Moi ben. Neste momento, Alexandría está chea de tensións políticas e religiosas. Desafortunadamente, os desacordos entre religións adoitan afectar as ensinanzas que impartimos, xa que non todo o mundo está de acordo co que estudamos e ensinamos. Oh, que mágoa. Pero a pesar de todo iso, conseguiches converterte nunha mestra de renome nesta época. E como muller. Sí, a paixón por aprender e ensinar non coñece xéneros. Conseguín que moita xente me escoitase e me respectase nesta época onde as mulleres, por desgraza, non as respetan nin as escoitan. Hipatia, tes algunha mensaxe que queiras transmitir aos nenos do meu tempo? Gustaríame lembrarlles que tanto as nenas como os nenos son capaces de acadar os seus obxectivos. Non hai cousas de nenos e cousas de nenas. No meu tempo, ninguén cría que as mulleres puidesen ser científicas. Esa xente non tiña razón. A que non? Quero animar aos nenos e nenas a ser curiosos, a estudar e a descubrir. Hai tantas cousas fascinantes por aí. Sae e investiga. Moitas grazas, Hipatia. E grazas polas túas maravillosas contribucións. Foi fascinante falar contigo hoxe. Grazas, viaxeiro no tempo. A pesar da túa roupa extraña, creo que és un entrevistador curioso e intelixente. Oh, esquecín poñerme a bata. Adeus, Hipatia. Hoxe soubemos de Hipatia de Alexandría, matemática, astrónoma e filósofa. Foi unha muller moi valente nun mundo antigo que limitaba as mulleres. Hipatia explicou o universo aos seus alumnos e converteuse nun faro de coñecemento que aínda ilumina a nosa historia. Tristemente, Hipatia morreu despois de ser atacada por un grupo de persoas que non aceptaban as súas ideas. A súa morte entristeceu a moitos e marcou o fin dunha era de aprendizaxe en Alexandría. Pero a súa luz non se apagou. A xente sabida que veu despois dela lembraba como un símbolo da razón, a ciencia e o amor polo coñecemento. Hoxe, o seu exemplo continúa a inspirar a aqueles que miran o mundo con curiosidade e buscan comprendelo. Grazas por acompañarnos nesta viaxe ao pasado. No seguinte episodio, coñeceremos a outra figura que deixou a súa pegada no mundo. Non perdas o seguinte capítulo de A Historia ten voz.